Dos nuevos positivos incrementan o brote registrado en la jornada de onte no Carballiño, ata os 7 infectados. Podemos presenta una denuncia penal contra o alcalde do Iriso por manter sen iluminación pública aldea do Covelo. Volven ás proxeccións do Cineclube do Carballiño cun estricto protocolo hixiénico-sanitario polo COVID-19. Hola, que tal? Moi boa noite a todos. Comezamos falando dos sucesos. A Garda Civil do Carballiño detivo a un hombre por un roubo con forza nun taxi sucedido o pasado 15 de agosto. A Garda Civil do Carballiño detivo ás 11 da mañá de onte a un home de 30 anos de idade veciño do Carballiño como presunto autor dun delito de roubo con forza ocurrido o día 15, onde tras romper a ventanilla dun taxi apoderouse do expendedor de moedas con 40 euros e varios enseres persoais. E seguimos a falar de sucesos porque a Garda Civil de Leiro detivo a dous homes de Cenlle por cultivo de marihuana. A Garda Civil de Leiro tomou declaración en calidade de investigados a dous homes de 40 e 61 anos de idade veciños do Casar, en Cenlle, como presuntos autores dun delito de cultivo ou elaboración de droga tras serlle aprendidas 12 plantas de marihuana nunha finca anexa ao seu domicilio. Dous novos positivos de coronavirus incrementan o brote registrado onte no Carballiño que chega xa a 7 infectados. O Concello do Carballiño emitía onte un comunicado no que informaba deste brote que hoxe aumentou en 2 casos máis, o que fai un total de 7 infectados. Así mesmo, pedían máxima precaución e mantemento das medidas sanitarias e comunicaban que a policía local está alertada desta circunstancia e que intensifica a vixilancia para colaborar coas autoridades sanitarias no control deste brote en aplicación das medidas de prevención en todo o termo municipal. Este novo brote de onte ten orixe nunha xuntanza de amigos que afecta a 4 homes de 64, 52, 46 e 32 anos e 3 mulleres de 53, 43 e 42 anos. Todos eles en illamento e a seguimento domiciliario. Mantense activo o rastreo de contactos. O Servizo de Atención Primaria da área do Carballiño mantén agora o seguimento de 26 casos de coronavirus, dos cales 25 están en seguimento domiciliario e un está ingresado no CHUO. Hai que engadir os 2 casos do Concello de Cea que pertencen ao Servizo de Atención Primaria de Coles. En a comarca do Ribeiro non hai positivos na residencia sociosanitaria de Arnoia. Logo de analizar as mostras recollidas onte a todos os residentes e o persoal do centro, non hai ningún caso positivo na residencia sociosanitaria Nuestra Señora del Socorro. En total, 159 PCRs procesadas de 90 usuarios e 69 traballadores. O Concello de Avión mantén activo un brote de 4 casos confirmados con nexo familiar que afecta a un home de 47 anos, unha muller de 31 e 2 menores, todos eles en illamento e seguimento dende o seu centro de saúde. Manténse activo o seguimento de contactos, rogan dende o Concello extremar as debidas precaucións e ante calquera síntoma da enfermidade piden non sair da casa e chamar o centro de saúde o 988 48 60 27. Na comarca do Ribeiro temos, por tanto, coñecemento de 15 casos, 8 de 2 brotes en Avión, 3 casos en Melón e 4 máis no Concello de Cortegada. Galicia suma 200 casos en 24 horas, o que fai un total de 3.139 infectados de coronavirus en toda a comunidade. Na última actualización, o número de casos activos de coronavirus en Galicia é de 3.139. Deles, a área con máis casos é a da Coruña, con 1.351. A área sanitaria de Ourense, Verín e o Barco de Valdeorras aumenta en 26 casos, o que fai un total de 292. Do total de pacientes positivos en Galicia, 12 permanecen na UCI, 100 están hospitalizados e o resto pasan a enfermidade no seu domicilio.
A Xunta de Galicia celebra o consenso entre as comunidades e o Goberno Central no protocolo para voltas clases de xeito presencial. A Xunta salienta que o documento incorpora a meirande parte das medidas que xa están recollidas ou co compromiso de incorporalas nas actualizacións previstas no protocolo de adaptación ao contexto da COVID-19 nos centros de ensino non universitario de Galicia para o vindeiro curso elaborado polas Consellerías de Educación e Sanidade e presentado o pasado mes de xullo. Trátase da aposta pola presencialidade sempre que as autoridades sanitarias non diten o contrario. O establecemento de grupos estables de convivencia sen limitación de distancia nin ratios de alumnado, aplicación de test serolóxicos para todo o persoal e o uso obrigatoria de máscaras a partir dos 6 anos. Así o expuseron o conselleiro de Sanidade, Jesús Vázquez, e a conselleira de Educación, Universidade e Formación Profesional, Carmen Pomar. Un documento que, bueno, pois chegando o día 26 de agosto pola noite, ven a refrendar moitas das cousas que xa estaban no noso protocolo, un protocolo que se presentou e se asinou, ademais, polas dúas consellerías o día 22 de xullo e se presentou ás comunidades educativas. De feito, pois comprobamos e comprobei eu mesma que moitos centros educativos xa están deseñando os seus espazos e xa o fixeron incluso moitos deles en función do plan de contingencia que xurde dese protocolo educativo. O plan de contingencia non é máis que a traducción ou adaptación dese protocolo educativo ás circunstancias, particularidades de cada centro educativo. Non todos os centros educativos son iguais, non todos teñen o mesmo número de alumnos, nin o mesmo tipo de espazos, polo tanto, ese protocolo ten que ser, como digo, adaptado ás circunstancias de cada centro, e así o están a facer, e moitos centros incluso, pois, unha das cousas que se acordou foi ese uso de mascarilla, uso de máscara, para os nenos e nenas de 6 anos en adiante, cousa que nos na Comunidade Autónoma de Galicia xa decidiramos. Tamén todo o que ten que ver cos test serolóxicos ao profesorado e ao persoal non docente dos centros educativos, algo que en Galicia xa se está a facer, que a Consellería de Sanidade xa está a facer co profesorado e o persoal dos centros educativos desde fai días. Noticia temos xa de algunhas áreas sanitarias que xa están a rematar esas probas. Falar tamén de que, bueno, todo o que ten que ver co transporte, os comedores escolares, pois efectivamente está totalmente en consonancia co que ten no noso protocolo, e decir que, bueno, se manexa un concepto que xa empeza a ser familiar para casi todos, que é ese concepto de grupos de convivencia estable, que ademais, bueno, expresamente os ministros, o ministro e a ministra, pois explicitaron que pode ser ampliable incluso ata a etapa secundaria, non? Polo tanto, ese concepto que eu creo que, como digo, xa o teñen asimilado nos centros educativos de grupo de convivencia estable, vai a ser un concepto fundamental. E, bueno, decir que, nese sentido, nos, ese protocolo que temos xa nos centros educativos e que, ademais, na súa propia redacción, fala de que é un documento aberto, un documento vivo e dinámico, porque todo vai a depender das circunstancias sanitarias e do que as autoridades sanitarias nos vayan dicindo, pois ten que ser revisado en función deste documento ministerial que acabamos de acordar, e que pois procederemos a esa revisión canto antes para que xa dunha vez por todas poidamos ter as comunidades educativas tranquilas e coñecendo pormenorizadamente o que van a facer a partir do día 10, no caso de infantil e primaria, a partir do 16, no caso de secundaria e bacharelato. O Concello do Carballiño prosigue coas obras en distintas rúas e co cambio nos sistemas de abastecemento. Hoxe estivemos nas rúas que están arredor do xulgado do Carballiño. As obras nas rúas Saleta, Madalena, Solana e San Benito suporán unha mellora significativa dos viais deste barrio, cuso estado era moi deficiente. Tamén está a renovación do saneamento da Baixada Flores e a Rúa Azucena, así como a ampliación da Rotonda de Flores en Aquilino Sánchez. Nas rúas Eusebio Lorenzo e Blanco Amor, no entorno da Veracruz, está finalizada a reforma a falta de cambios no pintado.
cun presuposto de licitación de 108.000 euros e de adxudicación de algo máis de 79.000 euros. Sí, prácticamente falta pintura, no que rematouse xa totalmente o que é Eusebio Lorenzo Blanco Amor, con beiras rúas e con asfaltado e con un cambio de auga, todas as que lle chaman Barrio do Fardel, Beariz, Punxín, San Amar, Maside, están xa asfaltadas, falta pintar pasos de peós, estós, bueno, o que é necesario. Executanse tamén reformas nas rúas Baleares, Rioja, País Vasco, Navarra, Aragón, Extremadura, Madrid e Cataluña. O alcalde Francisco Fumega falou de como prosiguen estas obras que contemplan no entorno do xulgado. 9 rúas, entre elas, bueno, pois é a Illas Baleares, Rioxa, Comunidade Foral de Navarra, Comunidade de Madrid, Cataluña, Illas Baleares e, bueno, alguna máis que me queda por aí, o País Vasco. E, bueno, a idea pois era un barrio que estaba pois desde os anos casi 70 sin tocar, meteuse toda a rede de abastecemento nova, xa con PVC, sustituíse o que era a Uralita, e tamén se diu un tratamento con aglomerado en quente. É unha obra que en 2 semanas estará executada na súa totalidade. Agora xa están repoñendo tapas, están rematando o que son asfaltados. Hai que levantar un muro nunha beira rúa, na rúa Cataluña que venceu e que está a punto de caer. E, bueno, pois unha vez rematadas eso xa co entorno do xulgado, pois xa quedaría todo rematado esta obra. Tamén está a reforma das rúas Beariz, Boborás, Leiro, Maside, Punxín e San Amaro, así como o plan de iluminación LED entre o Torrón e as Caldas de Partovia. Próximamente vaise a licitar a obra de acondicionamento do acceso ás piscinas, obras en Mudelos, Paciños, e comezarán xa as obras nas rúas Volante, Pico Seco e Pena Grande. Xa en breve, xa está todo preparado, porque son pois o acceso á piscina municipal, o que é o Mudelos Paciños, que é unha obra demandada polos veciños. Xa comenzan pa semana, que xa se adxudicou a unha empresa de Lalín que se chama Tabada Ramos, o que é a Rúa Volante, Pico Seco e Pico Peniza, Pena Grande, e obras tamén de distinta consideración que se van a levar a cabo por todo o concello. Podemos presenta unha denuncia penal contra o alcalde do Irixo, Manuel Cerdeira, por ter a aldea do Covelo sen iluminación pública e por non contestar ás solicitudes de información da Valedora do Pobo. Dende o Círculo de Podemos no Carballiño reprochan o abandono de funcións en palabras do seu portavoz do alcalde do Irixo, Manuel Cerdeira, xa que aseguran que non se executan os arranxos para dar o servizo de iluminación pública no Covelo. Aseguran que o 17 de maio presentaron un requerimento ao alcalde do Irixo para que repusese este servizo, do cal a veciñanza do Covelo xa demandara e que levan xa máis de 20 meses sen dispoñer do mesmo. Podemos asegura que vendo a inoperancia e o pasotismo do alcalde, o 24 de maio remitiron unha queixa Valedora do Pobo, que admitía a trámite e lle solicitaba ata en 2 ocasións o Concello de Irixo información sobre esta problemática, non tendo resposta alguna, segundo asegura a formación de Podemos. Xa pasaron 2 meses dende a segunda petición da Valedora e case 2 anos sen luz pública para o Covelo, pese a que din existe toda a infraestructura precisa para dar este servizo. Dende Podemos Carballiño aseguran que se ven na obriga de presentar esta denuncia penal contra Manuel Cerdeira por un delito de abandono de funcións. Maside anuncia as obras de saneamento e humanización da Pousiña e da Praza do Bon Suceso.
Unha vez aprobado pola Xunta de Goberno local deste concello na sesión extraordinaria do pasado 24 de agosto, o proxecto técnico da obra de plans provinciais, proxecto básico de execución de saneamento, humanización e pavimentación da Pousiña e a Praza do Bon Suceso de Maside, cun orzamento de 48.000 euros, estará exposta ao público na Secretaría do Concello durante o prazo de 15 días contados a partir da súa publicación, para que así se poidan examinar e presentar reclamacións por todas as persoas interesadas. Este domingo pechan as piscinas municipais do Carballiño despois dun verán moi atípico e con moitas medidas restrictivas. As instalacións das piscinas municipais do Carballiño pechan este domingo despois dun verán diferente, con medidas máis restrictivas en canto á mobilidade. Durante o verán houve unha afluencia moderada e destaca sobre todo a presencia de xente nova e familias con nenos e tamén algún que outro estranxeiro. Unha das traballadoras das instalacións encargada da venda de entradas aseguraba que a resposta da xente é boa a pesar de que pensaban que habería máis medo. Recordamos que os cursos de natación quedaron suspendidos por motivo das medidas tomadas pola dirección das instalacións para garantir a seguridade. Con respecto ás medidas de seguridade, os socorristas destacan o bo cumprimento dos cidadáns e aseguran que apenas tiveron que chamar atención por distanciamentos nas parcelas. Esta noite rematan as actividades culturais programadas polo Concello de Maside polas festas do San Vitorio con Dempossiblus. Dende a fin de semana pasada, o Concello de Maside programou actividades culturais para celebrar o San Vitorio. Teatro, cine, celebracións relixiosas e animación de rúa con música tradicional puxeron o punto festivo nunha edición de San Vitorio atípica. Onte, o Concello fixo, ademais, a presentación oficial e o izado da súa bandeira e actuou a banda A Lira de Rivadavia. Hoxe, xunto coa misa, a cita musical foi coa banda de música de Boborás. A tarde animouna a charanga CLK do Carballiño e porá o punto final desta celebración o concerto de rock and blues ás 11 da noite na rúa principal con Dempossiblus e a sesión logo de fogos ás 12 da noite. Anunciamos que Luar na Lubre vai actuar na Insua dos Poetas o vindeiro 16 de setembro. A actuación será ás 7 da tarde con entrada de balde ata completar aforo. Esta actuación coincide co día da véspera do patrón local, o San Cibrao, que é festivo no Carballiño, aínda que este ano dende o Goberno afirman que non haberá festas como as que se celebran cada ano. Luar na Lubre é grupo de folk galego creado na Coruña en 1985. Trátase dunha das bandas máis representativas do panorama folk galego. Obtiveron distintos premios, boas críticas, actuacións nos mellores escenarios e dous discos de ouro. Luar na Lubre resalta a cultura galega con temas tradicionais, mas tampouco quedan fora as influencias celtas de países como a Irlanda, Escocia ou a Bretaña, así como unha estreita relación coa música portuguesa. Volven as proxeccións do Cineclub O Carballiño, neste caso cun estricto protocolo hixiénico-sanitario polo COVID-19. Esta mañá tivo lugar a presentación da nova programación do Cineclub do Carballiño que comezará o vindeiro luns e implicará a reapertura do Auditorio Municipal Manuel María. O concelleiro de Cultura Diego Fernández agradecía a valentía do equipo do Cineclub en apostar pola cultura nestos tempos tan complicados e destacaba o escrupuloso protocolo de seguridade que prepararon. Orgullo poder participar na presentación, neste caso da programación, que toca nos vindeiros días por parte do Cineclub Carballiño, unha presentación que, como veñen facendo nos últimos anos, pues, tamén se acordan do público infantil, algo importantísimo, a chegar aos máis cativos
o mundo cinematográfico, pero tamén con grandes películas para os adultos. Agora Ricardo, o seu presidente, nos falará deles. Eu queria resaltar a valentía de facer cultura nestos tempos, a importancia de que nós consumamos tamén cultura nestos tempos, e tamén, como non, que se faga dunha forma segura, que tamén nos dirán agora, pois, como teñen todo perfectamente planificado para que a xente poda disfrutar. Polo tanto, pois, agradecer a toda a xente que forma parte deste colectivo, e toda a xente que forma parte deste colectivo, que deixa o seu tempo e a súa pel en que este proxecto, pois, siga avanzando. Miguel de Cabo, o presidente do Cineclub, explicou as medidas establecidas que son máis exixentes que as impostas polas autoridades sanitarias. Estableceuse un protocolo para acceder e sair do auditorio, limitarase o aforo ao 30% e desinfectarán antes de cada sesión. Os espectadores que queiran ver a película xuntos terán que entrar xuntos ao auditorio. Haberá dous asentos de separación entre cada persoa e utilizaránse só as filas pares ou impares para cada sesión. Estas e outras medidas explicounas o presidente do Cineclub, Miguel de Cabo. Tamén, pues, desinfectaremos antes da primeira sesión e entre a primeira e a segunda sesión desinfectaremos butacas e manillas e calquer elemento, pues, que pudera ser manipulado polos asistentes, pues, con produtos homologados. Vale. No referente á entrada e saída do auditorio, xa faremos cambios a nivel taquilla, xa que entregaremos a entrada co cambio que teñamos que entregar ya a persoa que adquira a entrada, pero bueno, esta persona non terá por que entregarnos de volta o bono de socio do cineclube, non? Xa pode romperela directamente. Tamén, os que estades acostumados a vir, sabedes que temos unhas fichas que tamén se reparten polos bares, que conteñen a publicidade e información da película de cada venres, pois esa ficha será entregada tamén polo membro que este na taquilla. Se preguntará a persoa se quere a ficha, e se lle dará, e así evitamos que outra xente, pois, ande manoseando esas fichas, non? No relación ao acceso á sala, pois faremos como un circuito pechado. A xente entrará pola porta esquerda a nivel de chan, perdón, pola porta dereita a nivel de chan, e a saída, pois, pola porta esquerda. Obviamente a mascarilla vai ser obligatoria tanto na entrada como na saída, e bueno, logo tamén durante o visionado da película. Para sair do auditorio indicaremos a xente que empezaremos a evacuar a xente pois dende a parte de abaixo do auditorio, vale, para que non se formen aglomeracións nos pasillos e nas salidas. Iremos por filas, entón. E as portas, isto é importante, porque a xente acostuma a entrar polas portas que hai ao lado da cabina, esas portas permanecerán pechadas para o público. A programación comeza co cine infantil para a vindeira semana. O luns, Unha aventura moi animal. O martes 1 de setembro poderemos ver Dragón 3. O mércores 2 de setembro, Mascotas 2, e remata o ciclo de cine infantil O Soben con Zapatos Rojos. Despois, vólvese a repoñer a carteleira habitual dos venres, que comeza coas tres películas que quedaron sen poderse visionar polo confinamento. O venres 11 de setembro, coa película española Intemperie, horario habitual. O sábado 12 e o domingo 13 poderemos disfrutar das curtametraxes do Festival de Cannes, xa estreadas en Porriño a fin de semana anterior, e o seguinte día, o 18, teremos a oportunidade de ver La hija de un ladrón, con Eduard Fernández e Greta Fernández. Despois, o domingo, día 29, Retrato de una mujer en llamas, neste caso cun horario e cunha data distinta, polo Fetega, que tamén vai a estar utilizando o auditorio. Importante para nós o feito, eu creo que para Carballiño, o feito de que se volva a ver espectáculos no auditorio municipal, non? Que por a situación na que vivimos, pois levaba xa unhos cantos meses sin haber, non? De maneira que, bueno, imos empezar xa o día 31 de agosto, nos empezábamos casi sempre o pasar as festas de setembro, pero vendo a situación actual, pois decidimos que era necesario empezar a impulsar a cultura aquí antes, canto antes mellor.
Imos empezar no 31 de agosto, 31, 1, 2 e 3, con un ciclo dedicado fundamentalmente ao público familiar e aos nenos máis pequenos, ¿no? Con 4 películas que van ser no auditorio a 7. Despois, a partir dai, comenzaremos as nosas proxeccións habituais en venres, ¿no? Hai un pequeno cambio, que a última película de setembro, Retrato dunha muller en chamas, que vai a ser en domingo, dado que o venres todavía vai estar ocupado o auditorio co FETEGA, ¿no? O cal é unha moi boa noticia tamén que se celebre, que se leve a cabo o Festival de Teatro Galego, ¿no? A programación consta de 3 películas, ¿vale? Que son as 3 películas que nos quedaron pendentes de proxetar e que xa tiñamos programadas no mes de marzo, ¿no? Que Intemperie, La hija dun ladrón, dúas películas españolas que eu creo que llevan a gustar a casi todo o mundo, ¿no? E unha película que para moitos se considera das mellores películas do ano pasado, a tempada pasada, que é Retrato dunha muller en llamas, ¿no? Imos complementar todo isto con algo que vai a ser novedoso con respecto ao que levábamos facendo. Todos sabedes que hai un festival aquí en Cans, en Porriño, que é tal vez o festival máis coñecido do cine galego, ¿no? Que ten un concurso de curtas, ¿no? O que vamos a facer este ano, dende o festival se propuxo a Federación de Cineclubs descentralizar a programación do festival unha vez que se celebra os días 4 e 5 en Porriño, e a partir dai, ¿no? Que toda a programación que entrou en concurso, todas as obras que foron seleccionadas, en concreto 13 curtas, ¿no? Que se puderan ver nos diferentes puntos de Galicia, onde había cineclub, e incluso tamén na Coruña, onde non hai cineclub, pero está o Centro Galego de Arte da Imaxe. De maneira que o día 12 e 13, ¿no? Ese fin de semana, o 11 a ver a película, e o 12 e o 13 teremos pola tarde a programación do Festival de Cine de Cans, que creo que, bueno, pues é unha oportunidade para poder asistir, digamos, inda que non sexa no propio Cans. Que... A Festa da Historia cancela todas as actividades para esta fin de semana, pero realiza un concurso de vestimenta de xeito online. Todas as actividades da Festa da Historia están suspendidas, non haberá desfile, nin baile medieval, nin torneo, nin xadrez vivinte, nin boda a su día, nin carreira de pipotes. Dende a coordinadora piden responsabilidade e que se cumpran as normas de seguridade e sanidade da COVID-19 nas sustanzas que se teñan pensado facer. Pero para este ano, a Asociación Gastrefetes, que colabora coa organización da Festa da Historia, anuncia a 4ª edición do concurso de vestimentas, que será este ano en versión online. Para participar, hai que subir un vídeo cos mellores trases e realizar a inscripción no correo electrónico grupogastrafetes@gmail.com, como máximo, ata mañá sábado. Este domingo proxectarase a película O que arde no campo da festa de Feas, en Boborás. O Concello de Boborás proxectará no que queda de verán dúas películas actuais e galardoadas totalmente gratuitas. A primeira será O que arde, con Benedicta Sánchez, ganadora do Premio Goya na categoría de Mellor Actriz Revelación, e será no campo da Feira de Feas o 30 de agosto, ás 9 da noite. A segunda será na Carballeira de Moldes o 12 de setembro, neste caso sábado, pero tamén ás 9 da noite, e proxectarase Parásitos, gañadora do Óscar a mellor película. As proxeccións faránse ao aire libre, en espazos seguros e con todos os protocolos establecidos por motivo do COVID-19. E seguimos falando de cine, do novo cine de Leiro, que proxecta Padre no hai más que uno, dous, e tamén a película Que suene la música. Desgraciado no quiere tener niños, e así hasta que este menopáusica. ¿Qué es menopáusica? O cine de Leiro proxectará dúas comedias españolas. A película de Santiago Segura, Padre no hai más que uno, dous, será o venres, e tamén mañá sábado, ás 4 da tarde, 6 e cuarto, o domingo ás 4 e ás 6 e cuarto, e o luns e o xoves da vindeira semana, ás 6 e cuarto da tarde. O filme Que suene la música proxectarase tamén o venres ás 10:30, e mañá sábado ás 8:30 e ás 10:30, o domingo
ás 8:30 da tarde e o xoves e o venres da vindeira semana ás 8:30 da tarde. E xa o vindeiro luns teremos un contacontos no Concello de Cenlle a cargo de Uxía Morán. O próximo luns, ás 7 da tarde, no porche da Casa do Pobo de Laias, terá lugar un monólogo de Uxía Morán, destinado a nenos e nenas de 3 a 10 anos, con aforo limitado a 10 persoas. A temática é de conciencia social, co lema «Quen quere ser feminista?». Para acudir será necesario apuntarse no concello, no teléfono 988 40 06 03 e será obrigatorio o uso da mascarilla. Xa notamos a gran baixada de temperaturas hoxe no Carballiño e vai a seguir así durante toda a fin de semana. Mañá sábado mantemos a temperatura máxima en 23 graos e a mínima en 10 graos de temperatura. Os ceos amencerán anubrados con precipitacións que poderán ser treboentas. Logo a tarde xa estará despexada. O domingo teremos algo máis de temperatura máxima, 24 graus, pero baixarán as mínimas ata os 8 graus de temperatura e os ceos terán alternancia de nubes e claros. Así, continuarán os ceos para o vindeiro luns, que iso sí, subirá a temperatura máxima ata os 28 graus. Os ceos estarán moi similares esta fin de semana no Concello de Ribadavia. Mañá teremos precipitacións treboentas pola mañá e tarde máis despesada. Temperaturas moi similares ás de hoxe, con 26 de máxima e 11 de temperatura mínima. O domingo estará totalmente solleiro, con temperaturas máis calorosas, 27 graus de temperatura máxima. O luns vai a comezar con temperaturas que pasarán dos 30 graus de máxima. Iso sí, as mínimas estarán fresquiñas, rondando os 9 graus de temperatura. Coa predición meteorolóxica rematamos este informativo. Hoxe imos ofrecerlles unha reportaxe 2020, unha festa diferente, neste caso coa festa da historia que se celebraría esta fin de semana. Se queren seguir informándose, poden facelo na nosa páxina web www.badalnovas.com ou tamén dende a nosa páxina de Facebook. Desfruten da fin de semana con responsabilidade e volvemos o luns.